Punto cuarto, réxime retributivo nas situacións de incapacidade laboral transitoria do persoal do Concello de Betanzos. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. No actual acordo regulador do persoal funcionario e no convenio colectivo do persoal laboral recóllese que en caso de incapacidade temporal por contingencia común, é dicir, cando un dos empregados ou das empregadas atopa en situación de baixa por enfermidade médica e non por unha contingencia provocada polo desenvolvemento da súa profesión, cobren o 50% das súas retribucións ordinarias durante os 4 primeiros días da duración da dita baixa, o 70% do cuarto ao 21º e o 100% do salario a partir do 22º día. Estes eran os máximos legais que permitía a legislación estatal cando foron aprobados aqueles documentos e, obviamente, no proceso de negociación, nese caso, o Concello sempre propuxo ir ao tope legal, é dicir, a ese 50, 70, 100. Na actualidade, ao modificar a Lei de Orzamentos do ano 2018, Lei do 3 de xullo, a 6/2018, permiten aos concellos que gocen dunha saúde económica estabilizada que estes mínimos poden ir hasta o 100% da percepción dos salarios. Isto foi a proposta que fixo o Concello na Mesa Xeral de negociación, conta cos informes favorables tanto da Secretaría como da intervención municipal e agora tería que ser refrendado polo Pleno. É dicir, que todo o persoal laboral e todo o persoal funcionario do Concello que se encontre en situación de baixa por incapacidade temporal, por enfermidade común, cobre o 100% das súas retribucións xa dende o primeiro día de baixa. Polo tanto, os acordos que se propoñen son os seguintes. De conformidade co previsto pola disposición adicional 54ª, apartado 6 da Lei 6/2018 de 3 de xullo de Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2018, apróbase o acordo adoptado pola Mesa Xeral de Negociación do Concello de Betanzos do día 19 de 11 de 2018 sobre o réxime retributivo na situación de incapacidade temporal do persoal do Servicio do Concello de Betanzos, polo que se establece a plenitude retributiva para o persoal funcionario ou laboral ao servicio do Concello de Betanzos que estea na situación legal de incapacidade temporal, garantindo durante esta situación a percepción do 100% das retribucións ordinarias correspondentes ao mes de inicio da incapacidade temporal. Segundo, será directamente aplicable o contido do citado acordo dende a súa adopción en virtude do establecido no artigo 38.3 do texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público, aprobado polo Real Decreto Legislativo 5/2015 de 30 de outubro, sen prejuízo das modificacións ou adecuación das normas convencionais que, no seu caso, puidese proceder. Terceiro, facúltase á Alcaldía para promover e editar todas as disposicións que sexan precisas para a aplicación deste acordo. Nada máis nesta primeira intervención. Voceiro de Betanzos en Común. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, dende Betanzos en Común, evidentemente non entendemos que unha persoa por estar enferma teña que recibir menos que o salario que percibe estando traballando, maiormente porque non redunda nunha mellora na saúde da persoa en sí, non? Entón, como sempre dixemos, que o Concello debe ser garante de dereitos dos traballadores e debe ser, o sea, debe ir por encima incluso da empresa privada para dar exemplo, lóxicamente, vemos positivo este acordo que entendo que se fixo co comité de empresa e vamos votar favorablemente. Voceiro do BNG. Gracias, señora alcaldesa. Ben, por non abundar en cuestións que xa se expuxeron, nós entendemos que con isto, pois, en definitiva, o que se está a facer é devolver o que os traballadores e traballadoras municipais, mellor dito, recuperen dereitos como empregados públicos que tiñan e que se lles retirou ca excusa da crise. Entón, pois, obviamente, estuvemos en contra de que se lles retallaran dereitos aos empregados públicos facéndoos como pasar por veces como se foran causantes da crise e, obviamente, estaremos sempre a favor de que se recuperen os dereitos que se retiraron. En ese sentido, pois, vamos votar favorablemente como non pode ser de outro xeito. E máis nada. Voceiro de Betanzos Novo. Votaremos tamén favorablemente. Voceiro do Grupo Popular. Votamos favorablemente. Ben,
Voceiro do Grupo de Goberno. Simplemente nada, unha cuestión que falaba o voceiro de Betanzos en común. Se foi acordado a mesa xeral de negociación na que están representados todos a representación sindical do Concello, é dicir, comité de empresa, persoal, funcionario e as centrais sindicais de maior representatividade en función das últimas eleccións. E o que decía antes, o tema, estábamos no 50-70-100 porque era o máximo legal que permitía o Estado, non é que o Concello rebaixase en ningún momento a percepción do 100% das retribucións. Non estaba votando en cada concellonario, sino decía que nos máximos legais actuais, se se volven a poñer, pois correcto, nada máis. Alguén quere facer unha segunda intervención? Ben, pois entendo que queda aprobado por unanimidade de todos os grupos. Punto seguinte.